Hai varias semanas o Executivo noiés daba por concluídas as obras de acondicionamento do entorno da Igrexa do Obre. A actuación, cun orzamento de preto dos 40.000 euros, financiados con cargo a fondos europeos do Plan de Sostenibilidade Turística no destino, permitiu a renovación dos servizos básicos, así como a humanización da zona, dotándoa dun maior atractivo e mellorando a accesibilidade. A obra do entorno da Igrexa do Obre é outra das obras que se fixo con cargo aos fondos do Programa de Sostenibilidade Turística que rematou a semana pasada, un programa moi importante que xestionaba a Noia para todos os concellos da ría e que o que permitiu foi contemplar outras actuacións que se habían feito de acondicionar os camiños e as rúas do entorno da Igrexa. Se usaron adoquíns, unha zona adoquinada, que creemos que é a máis correcta, e que será unha actuación que traballará conxuntamente ou se sumará a outra intervención que está prevista, que é toda a volta da carretera da zona baixa do Obre, é dicir, entrando por 4 camiños e pasando pola iglesia, salindo outra vez alá ao Chan de Maroñas e incorporándose outra vez á carretera. Que na zona da iglesia pois levará un pavimentado distinto porque a situación patrimonial e tal o require. A actuación forma parte da estrategia do goberno local de ir mellorando os espazos históricos cos que conta o municipio, para así conservalos e facelos máis atractivos. Son obras que melloran moitísimo a calidade de vida dos veciños, que melloran moitísimo o entorno e a visibilidade e que, sin ningún tipo de dudas, penso que é accións axeitadas para que os cidadáns estén máis contentos e gocen de unhas instalacións municipais moito máis agradables e moito máis adecuadas á realidade que vivimos. Nós atendemos de igual xeito o centro que as parroquias, estas son actuacións que se están levando a cabo en parroquias. Como digo sempre, en todos os aspectos queda moito por facer, pero pouco a pouco vamos camiñando e vamos reformando todas as necesidades que hai.